A violencia de xénero, a violencia machista, é toda esa violencia que se exerce contra as mulleres por simplemente ser mulleres. Actuemos contra as violencias machistas. Actuemos contra as violencias machistas. Máis de 1000 mulleres asasinadas dende que se fan estadísticas sobre violencia machista, 42 víctimas no ano 2019. Desgraciadamente, en Galicia tamén perdemos compañeiras e amigas. Sandra, Alba, María Elena, María Xosé, mulleres rurais que perderon a vida a mans daquelas persoas que decían querelas, víctimas inocentes de unha violencia machista que non para. O principal reto do noso medio rural sigue sendo a igualdade, e para conseguir a igualdade temos que loitar xuntas. Contra as violencias machistas. Ningunha menos. Traballemos por unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e libre de violencias machistas. A violencia contra as mulleres non é só aquela que mata. Se fas que sinta medo, eso é violencia. Si me mantés aillada da miña familia, das miñas amigas, si non me deixas estar con aquelas persoas as que eu quero, eso é violencia. Si controlas o meu diñeiro, si controlas cando entro, cando saio, con quen estou, con quen non estou, a quen chamo ou con quen falo, eso tamén é violencia. Si me pegas, non me queres. Si me aillas, non me queres. Si me asustas, non me queres. Si me controlas, non me queres. Si non me deixas vivir libre, é que realmente non me queres. Falemos de como abordar a loita contra a violencia de xénero no rural. Non queremos máis mulleres asasinadas, non queremos máis mulleres golpeadas, non queremos máis mulleres que teñen que marchar da súa casa, do seu entorno, da súa familia, por non ter unhos servicios públicos que as protexan, que as axuden e que lle den resposta a un problema tan grave como do maltrato. Actuemos xuntas, actuemos por un rural libre de violencias machistas. Ningunha menos.